O PSOE de Pontevedra anunciou esta mesma mañá que se van a abster na votación pros orzamentos do 2018, unha decisión que din que tomaron ao atopar moito máis receptividade por parte do goberno local e porque moitas das súas propostas foron incluídas no orzamento. E temos que decir que nesta ocasión encontramos bastante máis receptividade por parte do goberno que no ano 17, non? Donde non houve ni siquiera a posibilidade de negociar, non? Ahora, hai que decirlo, houve moito máis diálogo e froito dese diálogo chegamos a acordo en bastantes cousas, non? E como chegamos a acordo en bastantes cousas, non en todas as que nos propoñamos, pero sí na mirande parte delas, anunciamos hoxe aquí que o Grupo Municipal Socialista vai se abster nos orzamentos do 2018. Entre estas propostas está a incorporación dunha partida orzamentaria para Mollabao, el Loureiro Crespo, a taxa de telefonía móvil ou unha análise para valorar outras formas de reducir a velocidade. E por último, un asunto que para nós é central, o capital, que é que o goberno asume contratar e facer un estudio para valorar as posibilidades de utilizar outros reductores de velocidade en certos puntos da cidade. É dicir, a partida vai se chamar estudio calmado de tráfico, pero o compromiso está en que se vai a estudiar a posibilidade de utilizar outras formas de reductores de velocidade, nomeadamente para o que nos vimos pedido, que son as apertura de vías sanitarias. O único punto onde non chegaron a un acordo foi no aumento de traballadoras sociais. Pese a isto, dentro do PSOE están satisfeitos, xa que saben que nunha negociación é difícil conseguir todo. Dende as filas socialistas teñen claro que se absterán nesta votación, non presentarán emendas a estes orzamentos para permitir que saian canto antes adiante.